O 6 de xullo de 2023 o Partido Popular recuperaba o goberno da Deputación de Pontevedra. Luís López asumía a presidencia da Administración Provincial despois de 2 mandatos en mans dun bipartito PSOE-BNG. Hoxe o PP celebrou o primeiro aniversario deste mandato. En vez de buscar diferencias, buscamos acordos, devolvemos a cordialidade onde había crispación e cambiamos as extravagancias ideolóxicas polo sentido común. E como resultado diso, a porta desta casa sempre estivo aberta e nós quixemos estar coa xente. É un ano tendendo pontes. A formación encheu o salón de plenos de alcaldes de todos os partidos e representantes de asociación e entidades da provincia. López falou de tender pontes e repasou o traballo realizado no último ano baixo o título 12 meses, 12 fitos. Impulsamos máis de 440 obras de todo tipo. Humanizacións, melloras en camiños, parques infantís e recreativos, equipamentos deportivos, obras en abastecemento, saneamento, melloras en eficiencia enerxética, entre outras moitas, e novamente con todos os concellos. A creación de 725 postos de traballo en concellos de menos de 50.000 habitantes, a colaboración con outras administracións e actores sociais, os éxitos no eido turístico ou a forte aposta polo deporte foron algúns dos temas que destacou o presidente. E seguiremos ao carón do milleiro do máis de 1.000 asociacións e da xente como a que nos atopamos nos 1.800 actos. Continuaremos a ser un goberno que cree na provincia, que aposta por ela e que aspira a acompañala en todos e cada un dos seus retos. Finalizamos un ano tendendo pontes, pero continuaremos traballando para fortalecer a que sempre nos uniron como territorio e abrir outras novas. López tamén sinalou da xestión do seu goberno a aposta por reformular o proxecto de Santa Clara, a creación do novo servizo de xuventude e reto demográfico ou o pago de facturas e provedores nun prazo máximo de 6 días.